O longo da súa vida, Ricardo Carballo Calero protagonizou momentos históricos os que, logo de tres décadas do seu pasamento, podemos engadir un 17 de maio inédito, un día das letras galegas virtual dedicado á súa figura e obra. A Real Academia Galega, debido á pandemia da COVID-19, trasladou a rede as homenaxes ao intelectual ferrolán moi vencellado a Lugo. Ricardo Carballo Calero chegou á cidade da Muralla no 1950 para pôr en marcha unha institución educativa innovadora, o Colexio Fingoi, a iniciativa do empresario Antonio Fernández. A exposición itinerante don Ricardo de Fingoi lembra os 15 anos que viviu en Lugo dedicado a este proxecto. Unha etapa decisiva tanto no eido persoal como intelectual que contribuiu á súa consagración como un dos cumios da cultura de Galicia. O protagonista do Día das Letras Galegas consigue publicar cando xa está en Lugo Os seus poemas do tempo da Guerra Civil, Anxo da Terra e Poemas Pendurados dun Cabelo. O estudo da obra de Rosalía, Pondal e Cabanillas, entre outros sete poetas galegos, prototipo da súa tese doutoral. A xente da Barreira, a súa primeira novela en galego na posguerra, en o ano 1963, a súa obra fundamental, Historia da Literatura Galega Contemporánea. Unha historia na que Carballo Calero segue a deixar a súa pegada nesta primavera estrana, que levou a Real Academia Galega a adiar por primeira vez o acto académico das letras galegas. Celebrarase o día 31 de outono, o día despois de cumprirse 110 anos do seu nacemento.